No vídeo anterior estudamos a atmósfera. Imos ver agora algúns fenómenos que ocorren na atmósfera, máis concretamente na troposfera, que é a capa que está en contacto coa superficie terrestre. Estes fenómenos son as precipitacións, a presión atmosférica e o vento. Imos comezar polas precipitacións. Do primeiro que temos que falar é da humidade, que é a cantidade de vapor de auga que contén o aire. Lembra que cando estudamos o ciclo da auga, dicíamos que debido ao calor do sol, a auga evapórase. O vapor de auga procede de auga de océanos, de lagos, de ríos, de terreos húmidos, de plantas. E canto maior é a temperatura, maior é a evaporación. Pensa por que utilizas un secador con aire quente para secar o teu pelo. Ese terías o mesmo resultado con aire frío. Ao enfriarse o vapor de auga da atmósfera, condénsase, formando pequenas gotas que en estado líquido se agrupan formando as nubes. Cando descenden as temperaturas, esas gotas aumentan o seu tamaño, polo tanto, o seu peso e precipitan, é dicir, caen. As precipitacións poden ser en forma de chuvia, auga líquida, ou de neve ou saraiva en estado sólido. As precipitacións mídense cun pluviómetro e exprésanse en milímetros ou litros por metro cuadrado. Os puntos con igual cantidade de precipitacións durante un período de tempo represéntanse nos mapas mediante unhas liñas chamadas liñas isoietas. Existen diversos factores que afectan as precipitacións, como poden ser a latitude, a altitude ou a distancia respecto ao mar. Observa que son os mesmos factores que inciden nas temperaturas, aínda que por razóns diferentes. A latitude ten a súa influencia nas precipitacións, porque as zonas próximas ao ecuador reciben máis precipitacións que as zonas temperadas e as rexións polares, porque son máis cálidas. Isto é certo, excepto para as rexións desérticas. Un segundo factor é a altitude. As precipitacións aumentan a medida que ascendemos a zonas montañosas. E isto tamén vai ser certo, excepto para aqueles puntos que están máis elevados que por encima dos 4.000 metros, xa que a partir de eses puntos as precipitacións son moi escasas. A distancia ao mar tamén influe, porque as precipitacións son máis abundantes na costa ca no interior, porque o mar é unha fonte de humidade. Tamén as correntes mariñas ou os ventos dominantes que sopran nun área poden alterar o reparto das precipitacións. Imos falar agora da presión atmosférica, que é o peso que exerce o aire nun lugar da superficie terrestre. Canto maior é o peso, maior é a presión. Mídese cun barómetro e exprésase en milibares ou en hectopascais. Nos mapas represéntase mediante unhas líneas chamadas isobaras, que son puntos de igual presión. A presión do aire varía en función da altitude e da temperatura do aire. Por que influe a altitude? Porque nas zonas baixas a presión é maior que nas zonas altas, porque hai máis aire sobre elas. A temperatura do aire tamén influe, porque o aire cálido pesa menos que o aire frío e, polo tanto, exerce menos presión. A presión normal do aire, o nivel do mar, rolda os 1013 milibares. Isto significa que cada persoa soporta sobre a súa cabeza un peso de aire duns 100 kilos, máis ou menos. Bueno, os que temos a cabeza máis grande soportamos máis peso que os que a teñen máis pequena. Pero, por que non sentimos ese peso? Eso débese a que temos unha presión interna que contrarresta a presión atmosférica. As zonas que teñen unha presión inferior a ese 1013 milibares ou hectopascais chámanse zonas de baixa presión ou borrascas e adoitan orixinar un tempo inestable e chuvioso. As zonas que teñen unha presión superior aos 1013 hectopascais denomínanse zonas de alta presión ou anticiclóns e adoitan orixinar un tempo seco e estable. Por último, imos falar do vento. O vento é unha masa de aire en movimento e orixínase polas diferenzas de presión atmosférica entre unhas zonas da Terra e outras. O aire sopra sempre desde as zonas de máis alta presión cara ás zonas de baixa presión. Hai dous instrumentos para saber a velocidade e a dirección do vento. A velocidade do vento mídese cun anemómetro e exprésase en km por hora. Para coñecer a súa dirección, utilízase o catavento.
Existen diferentes tipos de ventos. Ventos constantes, ventos estacionais, ventos con cambios diarios e ventos locais. Imos comenzar polos ventos constantes. Os ventos constantes sopran sempre na mesma dirección. Por exemplo, os alíseos, que van dos trópicos cara ao Ecuador. Estes ventos son os que aproveitou Cristóbal Colón na súa viaxe cara a América. E para volver, aproveitou os ventos do oeste, que veñen máis ao norte e sopran en dirección contraria aos ventos alíseos. Os ventos estacionais cambian de dirección segundo as estacións. É o caso dos monzóns, no sur e suroeste de Asia. No verán soplan desde o Océano Índico cara ao continente. E como veñen cargados de humidade do mar, traen abundantes chuvias, mentres que no inverno sopran á inversa, desde o continente cara ao mar, e traen un tempo estable e seco. Algúns ventos experimentan cambios diarios, como as brisas mariñas, que sopran naqueles lugares en que se produce alternancias periódicas de temperatura. Debido ao maior quentamento da terra durante o día, o vento sopra do mar á costa. Pola noite, o mar mantén unha temperatura máis elevada que a terra, polo que o vento sopra sempre do continente cara ao mar. Por último, vamos falar dos ventos locais, que sopran nunha zona concreta, sempre nunha mesma dirección. O cerzo no Val do Ebro, a galerna no Cantábrico ou o levante na costa andaluza. Con isto rematamos o estudio do clima. Vémonos no seguinte vídeo.